Oxe, Macías o namorado, escoitando atentamente todo o que dicimos aquí, estamos nesta praza, unha praza con comercio, unha praza con hostelería, con restauración, un entorno de casco bello, de zona histórica, do inicio do Concello de Padrón que se foi espallando, que foi crecendo e que se queda pequeno, Quédase pequeno para acoller a todas as actividades, todas pois o Saltamonte, bueno, todo, está cheo de actividade, cheo de xente e máis que vai vir ata o día 27. E bueno, pois o cabeza visible do Concello evidentemente está hoxe con nós. É o alcalde do Concello de Padrón, Anxo Arca. Moi bo día. Moi bo día, que tal? Como está o alcalde? A día 11, e supoño que con maior tranquilidade o día 27 cando todo saíra ben e dicir, vaya festas tivemos. Pero como está hoxe? Mira, estou tranquilo porque vexo que todo está montado, que se tomaron pois todas as precaucións, todo está ben, o sea, a montaxe foi moi tranquila, quero decir. Este ano... É que chegan todos a vez, alcalde, isto é un... Pero o ano pasado, claro, era o noso primeiro ano, estábamos vendo como iba todo, non? Este ano vai todo moitísimo máis rodado. Perfecto. As parcelas se licitaron o ano pasado, entón este ano só tivemos que licitar as que quedaron desertas, en fin, foron pouquiñas, está todo coberto ao 100%, e, por tanto, bueno, vedes que o pobo ten moita actividade que se compatibiliza con esta nova situación, porque isto, bueno, causa pois certas trastornos, se quere, para a vida das padronesas e dos padroneses que teñen que cambiar os seus hábitos, pero o pobo xa está perfectamente preparado e agora só falta que nos acompañe o tempo. Se ven, é certo, co libro de Pascua hasta unha man outra vez, todas as actividades que hai aquí as acabamos de repasar coa concelleira de festexos, co edil de deportes, con Luis Mariño, protagonistas da propia Pascua, pero as atraccións en si mesmo xa son un atractivo para vir. Claro, iso é da parte máis visual, digamos, das festas da Pascua, non? Máis recoñecible e, sobre todo, pois para os máis xóvenes, para os nenos... E non tan xóvenes, alcalde. Claro, bueno, que nos gusta montarnos Saltamonte de vez en cando. Os non tan xóvenes igual estamos máis na parte das pulperías. Eso é verdad, tamén é verdad. Ou soltando os cartos para que os máis xóvenes poidan divertirse. Aí está, eso é verdad. Eu non teño fillos de momento, pero xa sei que os pais e as nais, pois, lle toca esa parte tamén, non? Pero, sí, vedes, os estaban, e onte tamén puiden ver aos feirantes, pois, deixando a punto as atraccións, limpándoas para que reluzan ben, e isto, pois, é unha parte do atractivo da Pascua, claro. O espazo o que? O Concello non podemos estiralo, quedanse moitas fora. O Concello pode plantexar novos espazos de máis atraccións aínda se cabe, ou non é unha prioridade porque despois está o resto de actividades? Claro, é que nos necesitamos compatibilizalo todo. Nos temos, o sea, agora o que se ve na montaxe pois son postos comerciais, postos de venta e atraccións, pero temos que compatibilizalo con mercado dominical, que non se monta na súa totalidade, obviamente, pero sí que hai unha parte do espazo que se dedica a eso o domingo. Despois as actuacións. Quero dicir, hoxe en día nós temos un problema e que, como te dixo, os espacios son os que son e as orquestas cada vez son máis grandes, non? Entón, isto é problemático para nós. Pero, bueno, intentamos buscar a compatibilidade, creo que as festas, os espacios dan moito de sí e, bueno, e así podemos ter un programa tan diverso e tan espectacular como que plantexamos, non? Hai de todo. Sí, de todo. Para todos os públicos. En varios frentes, aparte coa Semana Santa en si mesmo, que xa ten a súa música, procesións, a parte máis deportiva, a parte máis lúdica, máis de españamento, máis de ocio. A festa da Pascua intenta satisfacer a todos. Claro, é unha festa 360, non? Quero dicir, ten a súa vertente religiosa e é algo que respetamos e que compatibilizamos, como digo, coa parte festiva. Teremos as procesións de Semana Santa e os demais actos litúrxicos que corresponden. O Concello ten unha participación institucional neles e, bueno, pues, digamos que todo o mundo entende que non hai Pascua se non hai Semana Santa. Isto é unha parte fundamental, non? E a partir de aí, pois, empezan as actividades puramente festivas que se compatibilizan ademais ou que se complementan coa actividade deportiva. Temos un montón de campeonatos e despois outras partes fundamentais como a feira cabalar ou como a feira de maquinaria agrícola, non? Que tamén ten unha tradición importantísima. Entón, claro, nos atopamos que teñas a idade que teñas, digamos,
pois, non sei, a inquietude que teñas ou o gusto que teñas, podes encontrar un sitio e pasalo ben en Padrón. E depois dicindo que Padrón recibe a moita xente, benvidos á festa da Pascua, pero en Padrón hai talento. Pregoeira Padrón, aquí de Valga Sara Seco, que tamén vai presentar, actividade deportiva ciclista Cortizo Padrón, tamén Lestrovense, que o que fixo, que tamén falamos con el, o cartel. Vamos, aproveitando para mostrarse o que hai aquí, o talento. Claro, que parece que bandas locais, claro, folclore, está a claro banda. Que esta comarca, e os nosos povos irmáns, e Padrón, por suposto, pois é, digamos, un crisol de talento, non? E, por tanto, isto temos que poñelo en valor, e eu creo que nos quedou moi redonda esta Pascua. Se poderá mellorar? Dende logo que sí, quero dicir, a ver, estamos abertos a aportacións, pero eu creo que aquí, dende primeira hora da mañán ata a última hora da noite, podemos pasalo ben, e o caso é que o corpo aguante, porque eu polo menos non estou pa tanta festa, pero farei o que poida. Comelo polvo, en Padrón, tradición. Eso é fundamental. Se faltan as polveiras, é como se nos arrincaran un brazo, a Pascua de Padrón. Claro, como se me dixo, os domingos de mercado. Verdade. Son de mercado, pero tamén de comer o pulpo nas pulperías que están, digamos, forman parte da nosa paisaxe padronesa, ¿no? Eso é indispensable. E, por tanto, eu sei que están preparadas e que van a ter pois un montón de demanda, como teñen todos os anos, porque, como digo, é un dos lugares onde máis se socializa. 200, 300.000, voume quedar coa cifra máis alta que dixo a Concelleira de Festexos, que se invirten en tantos e tantos días de programación. Me parece, aqueles que estamos, Ángela Mosquera máis eu, falábamos que coñecemos un pouco o sistema da produción e demais, moi ben xestionado, 300.000 euros, que a algún lle pode parecer moito, pero con toda a actividade, coas mellores orquestras, con actuacións, con tributo, debe ser un traballo tamén de... Claro, hai que facer moito encaixe, eso é certo. Hai que botar moitos números e, dende logo, cando se inicia, digamos, as primeiras reunións que vamos mantendo de a quen podemos traer, como podemos facer e tal, claro, hai moitas posibilidades sobre a mesa. Moitas son máis costosas e despois hai que ir buscando ese equilibrio. É certo que o gasto pode andar entre 200 e 300.000, pero tamén temos o ingreso das parcelas de Pascua, non? Entón, eu creo que... O propio libro. Claro, o libro é autosuficiente, eso hai que decirlo, non? É o segundo ano que o libro se autofinancia, pero ten tamén un traballo detrás do Departamento de Cultura para poder ter artigos de calidade, para contactar cos anunciantes, pois hai que buscar tamén quen pode facer a súa portada, que a portada vai en liña co cartel da Pascua e que é algo moi significativo e algo singular de cada Pascua. Entón, son moitos elementos que hai que ter en conta, e isto hai que ter en conta tamén que se organiza dende o goberno, non só dende a Concellería de Festexos, porque aquí entran todas as concellerías, todas as áreas transversal do Concello para poder organizalo, non? Hai partes que se contratan a empresas, hai outras partes que se fai con persoal municipal que está moi implicado en que todo saia ben. Entón, hai que ter en conta a seguridade, moitas vertentes que non ve a mellor a cidadanía, pero que son fundamentais para que todo saia ben, que a xente poida vir aquí a pasar ben. O backstage, a produción, o traballo e demais. É complexo, porque non somos un pobo pequeno, non somos unha cidade, quero decir, non? Falaba coa concelleira que nese sempre quere innovar, sempre quere crecer, sempre quere medrar, pois quizáis buscar actuacións un pouco con ese atractivo, digámoslo así, sen desmerecer toda a programación que hai, por suposto, de artistas máis nacionais, incluso internacionais, ou compatibilizalo, dixo que xa houbo conversacións con entrada a algúns dos concertos e poder paliar un pouco ese gasto. Podes estudiar, incluso deslocalizalo e facer unha proba fora do marco da Pascua, traer artistas de renome a Padrón. Claro, é unha boa nova. Iso é algo que estamos tomándonos moi en serio, porque, quero decir, Padrón pode ter todo tipo de actuacións. Que pasa? Que o orzamento de Padrón é o que, como decía, nós non somos Vigo, non somos Santiago, que pode ter moito máis orzamento que dedicarlle. Entón, sí, podemos dar entrada a, digamos, a artistas con máis peso nacional, que están máis consolidados, pero necesitaríamos crear un sistema no que o Concello pudera aportar e o cidadán tamén pudera aportar unha parte. Pero é entendible, alcalde. Home, claro, porque que nós xa tivemos
como digo, inicialmente temos moitas ideas e queremos aquí facer isto, bueno, con as dimensións brutais e tal, pero despois, claro, empezan a chegar orzamentos e, bueno, pois 100.000 euros, 150.000, non sei que, equipos aparte, máis palco, máis tal, entón, claro, nós non podemos, se temos que pensar entre 100 e 200, entre 200 e 300.000 euros. Sí, moverse nesa horquilla. Claro, non podemos dedicar un tercio a metade a unha soa actuación, non? Isto se entende. Pero, bueno, podemos ampliálo, despois vai haber outros programas, cando é Ano Santo, polo Xacobeo, se financian algún tipo de actuacións, entón, en fin, vamos mirando como poder darlle unha maior dimensión dentro dos límites do que pode permitirse Padrón, vale? Pero, bueno, abertos a todo. Isto, o comercio, a restauración, a hostelería, isto é un revulsivo. Claro. Estes días da festa da Pascua é un porcentaxe moi alto dunha facturación anual, sí, xunto cos domingos e demais, isto é así. Claro, hai que darse conta que este é a saída do inverno. O inverno duro. Pode ser moi longo para a hostelería, a restauración, o noso sector hoteleiro, e aquí é onde van a compensar as posibles pérdidas que lle dera algún mes anterior e xa lanzarse a temporada alta, non? Toda a hostelería, a restauración, todo o sector servicios de Padrón está volcadísimo na Pascua porque é unha oportunidade económica. Entón, ti decías, non, hai quen lle pode parecer que gastarse 200.000, 300.000 euros nunha festa pode ser moito. Realmente son como 100.000 euros porque temos o ingreso das parcelas, non? Pero ten un retorno enorme no pobo para todo o noso comercio, toda a nosa hostelería que ve na Pascua pois o alivio, ese gran balón de oxígeno que necesita para lanzarse á temporada de verán. Entón, para nós é moi importante facelo porque non só pensamos en que a xente veña e o pase ben, coñeza o noso pobo, eso por suposto que sí, pero tamén estamos orientados a que isto é unha oportunidade económica para moitas empresas do noso municipio. Compartíamos o cartel na nosa rede social, en Facebook, moita xente que a compartiu, un dos comentarios que fai da dimensión, non? Está claro que Santiago na nosa contorna festa Pascua de Padrón en Galicia. Unha persoa de Granada que escribiu e que dixo que estivo buscando un oco nestes días de Semana Santa e que lle apareceu a Pascua de Padrón e que vai estar aquí. Isto é un exemplo de que a dimensión vai collendo xa máis alá das fronteiras galegas, non? A Pascua de Padrón. Claro. Isto é unha realidade. Claro, a Pascua a coñece todo o mundo e Padrón o coñece todo o mundo tamén, quero decir. Entón, ben, claro, que cando ves semellante cartel que nin siquiera nos colle todo, o cartel é un resumo das actividades, quero decir. Cuidado con isto, non cabe todo. Non cabe todo. O programa é moi amplio, vos vedelo, non? Entón, claro, que sempre atopas algo que che resulta atractivo. Estamos nunha vila xacobea, os peregrinos cando están chegando estes días aquí están quedándose sorprendidos. E está apenas continuar hacia Santiago, entendo. Claro. Farán aquí un par de días máis. Mira, xa chegaremos a Compostela. Vamos a ver, mellor xa non teñen tanta prisa por chegar. Xa paramos aquí e... Pode ser, entón que causa sorpresa porque eso, somos un pobo das dimensións que temos e dice, bueno, porque semejante festa en un pobo tan pequeno chama moito a atención e ademais eso, se hai oferta tan diversa, pois sempre che resulta algo atractivo. Entón, pois isto combinado pois coa hospitalidade da nosa hostalería, ca calidade gastronómica dos nosos restaurantes, pois isto fai que queiras estar. Insisto, só falta que nos acompañe o tempo. Aí sí que xa non podemos facer nada, nin a política, nin... Bueno, como podes ver, temos moitas carpas. Bueno, sí, aquí o dicía que estamos con carpa e cunha carpa afortunadamente ben pensada que deixa pasar a luz do día. Sí. Creo que hoxe están montando a carpa de fondo de vila, temos outra aquí no Espolón, porque, bueno, si a meteoroloxía pois é un pouco adversa, pois poder ir tirando con isto, pero o ideal sería que estivese un tempo como que temos agora, non? E así pois todo o mundo viría aquí, porque este é un punto de encontro e o sabemos as padronesas e os padroneses. Aquí, xente que non vesen todo o ano, vela na Pascua, non? Entón, eso é unha cousa importante para nós, de poder reunirnos outra vez. Bueno, eu agora, en fin, non sei nin se verei a miña nai e a miña familia, porque estarei de evento en evento. Nestes días, claro. Claro, pero o normal é que a xente pois escolla estas datas para poder reunirse cos seus amigos, cas súas amizades e pasalo en xeneral, non? Está empezando a falar vostede, da festa da Pascua como o seu homólogo de Vigo do Nadal.
dentro de pouco vemos aquí, temos 20 escenarios, 27, non? A mí non me preocupa tanto Para presumir, sí, o sí, digo sí. con tono... A mí non me preocupa tanto a dimensión, o sea, que isto sexa moi grande, me importa que sexa de moita calidade e que a xente vexa en Padrón un punto para pasalo ben, un punto no que se atope cómodo, vale? E que despois o transmita pois as súas amizades, cando volva, ti decías Granada, pero bueno, todos os que pasan por aquí que teñan unha boa imaxe de Padrón e que digan, bueno, Padrón é un pobo no que se pode vivir, no que se pode visitar, no que ten oferta cultural, festiva, etc. Non? Eso é o que a mí me importa. Un pobo máxico. Exacto. Acabamos de entrar nesa... Un galardón no marco de Fitur, un pobo máxico de España con toda a proxección que leva dentro deses povos máxicos do contexto nacional. Claro, pois date conta, eu en Fitur creo que fui o único alcalde galego que tivo intervencións en 3 pabillóns, porque estive no de Galicia, estive no do lado, que era de povos máxicos, e despois estive tamén no de Jaén, pola nosa vinculación con Arjonilla. Estamos aquí ao lado de Macías o Namorado, que nace en Padrón, pero morre en Arjonilla, non? E entón, pois tamén aproveitamos para tender pontes con outros municipios e que Padrón pois poida ser máis coñecido e ter estas relacións, non? Tiña por aquí, perdón, alcalde, tiña por aquí o nome de Padre Roberto, non? Roberto Martínez. Roberto, aí está, que se acaba de sumar agora mesmo a esta conversación, o párroco de Padrón. Vamos a poñer aquí o micro tamén para que se escoite ben. Moi boas e benvido, que sei que fixo un esforzo para estar aquí hoxe no directo con nós. Moi boas, sí. Pois hoxe é un día complicado para mí. Por eso, que doblemente agradecido, que estábamos falando da parte máis lúdica, máis festiva, máis de reclamo turístico, de movimento do que é o comercio, a restauración, pero isto ten unha parte tamén de sensibilidade cristiá, as Semanas Santas, procesións, hoxe a primeira, as 8, actos litúrxicos. Como se vive dende esa parte? Pois evidentemente a Pascua, que é a festa grande do Padrón, non tería sentido sen a Semana Santa. Por iso a Semana Santa é o pórtico, e máis que o pórtico das nosas festas de Pascua. A Semana Santa que non só é un acto estritamente religioso, porque a fe católica ao longo da historia encarnouse na cultura, e non só eso, senón que foi capaz de crear cultura. Por iso todo o que conleva a Semana Santa, as procesións, que son expresión da religiosidade popular, teñen unha parte cultural moi importante. Independentemente das crenzas da xente, estou seguro que estes días irán á rúa moitas persoas a contemplar os pasos procesionais e faránno pois o mellor por sensibilidade cultural, polas tradicións que conservamos no noso pobo, independentemente da fe. Pero é evidente que a Semana Santa ten unha matriz religiosa, e nós celebramos na Semana Santa pois a morte e a resurrección de Cristo. Hoxe arranca todo, a primeira procesión é ás 8, como sempre mirando para o ceo. Sí, exactamente, sí. Isto é así. A Semana Santa de Padrón é esforzo de moita xente, dun xeito particular das confrarías. As confrarías que recuperáronse hai aproximadamente 35 anos a primeira, é dicir, durante a primeira parte do século XX, a Semana Santa foi perdendo o seu esplendor, e dende fai 35 anos, gracias á labor da primeira das cofradías, do Santo Entero, despois da cofradía da Virxe das Dores, que se creou uns anos máis adiante, pois a Semana Santa de Padrón pois recuperou o seu esplendor cos pasos procesionais, con todo o que supón non só a celebración dentro da igrexa, que tamén, senón a celebración na rúa, non? E hoxe, na tradición cristiá, o Venres de Dores. Conseguentemente, a tarde teremos a misa das Dores e despois a procesión ca Virxe das Dores polas rúas do noso povo. Que máis teremos por diante? Cantas cofradías hai? Cantas procesións temos nestes días en Padrón? Cofradías hai dúas. Dúas, a cofradía vale. Santo Enterro e a cofradía da Virxe das Dores. Vale. Despois teremos o Xoves Santo, o Venres Santo e o Sábado de Pascua. O Xoves e o Venres dun xeito particular, coa participación nas cofradías, nas procesións, porque o Sábado Santo xa non hai procesión, e a Vixilia Pascual. Pero eu quixera subliñar que as cofradías constitúen un tecido social importante tamén para o noso povo. En épocas en que asistimos a unha crisis de pertenza, pois hai que subliñar que as cofradías aglutinan un grupo numeroso de persoas que ao longo do ano traballan para que a Semana Santa do noso povo sexa unha Semana Santa lucida. Alcalde, estaba falando moi ben o párroco.
onde toca parte de fe, pero tamén cultura, non? Isto está arraigado o noso, bueno, neste caso, o pobo de Padrón, en un contexto moito máis global, evidentemente. Non poden deixar de existir as procesións a Semana Santa no aspecto máis cultural, de rúa e de formar parte do día a día do Concello. Isto forma parte da nosa idiosincrasia e, por tanto, nós o vemos así, o vemos como un elemento cultural que temos que potenciar tamén e, por tanto, pois a colaboración por parte do Concello e a presencia institucional nas procesións e nos actos litúrxicos, pois eso asistimos no Concello con ilusión e o facemos con moito respecto, ademais, por este tempo tan sensible para as cristiás e para os cristiáns e por tanto, pues, aí estaremos, non? Eu creo que todos os padroneses e todas as padronesas sinten tamén orgullo de poder contar Semana Santa, que ademais é o resultado, como decía don Roberto, pois do esforzo de moitas persoas que voluntariamente e dende a súa fe pois participan para que os pasos pois luzan ben fermosos, que este ben organizado. Entón, é algo que nos consideramos elemento fundamental da nosa Pascua, porque o que decíamos, estamos todos de acordo en que non hai Pascua sin Semana Santa. Son dous entes, a Igrexa, a política, pero de vez en cando hai comunión, por exemplo, nesta Semana Santa e na Pascua, non? Pois teria que haber comunión sempre, respetando cada un o seu ámbito. Efectivamente. Non ten por que haber división. Bueno, nos hai que ter en conta que as igrexas son elementos fundamentais do noso patrimonio histórico, do noso patrimonio artístico. Sin dúbida. O que é o edificio e tamén o que contén, non? E, por tanto, estas canles de comunicación, de colaboración, teñen que ser fluídas e teñen toda a lógica do mundo e creo que a imensa maioría da xente o entende e o defende así. Vai disfrutar da Pascua de Padrón? Eu disfrutarei daquela maneira. Daquela maneira, claro, por eso lle digo. Como supoño que o alcalde disfrutará daquela maneira. Tamén. Festas de Pascua, sí. Bueno, gustanllevos a programación que se diseñou, sí, lúdico, de atractivo, sí? Sí. A Pascua de Padrón atrae a moita xente de fora de Padrón e son miles as persoas que se chegan a Padrón nestes días. Fai 50 anos, os xoves e o Venres Santo, pois as calles de Padrón estaban baleiras. Agora, tanto xoves como Venres Santo, as rúas de Padrón pois están cheas de xente que veñen movidas principalmente polas procesións. Isto é así, non? Isto é así, non sei que... Di 50 anos, pero é Antonte, no 90 e pico, o sea que... Bueno, 50 anos non teño eu ainda. Bueno, eso é verdade. Eso é verdade, sí. Estades xogando noutra liga. Son de letras. Pero... si nos acompaña o tempo, todos os días todo a favor. Teñen o seu público, quero dicir, a vertente religiosa, por suposto, atrae a persoas que se achegan a estas datas con fe, e iso non quita para que despois se poidan ir a cenar, a dar unha volta pois polo campo do Souto e que despois xa, a partir do sábado de Pascua, pois que poidan disfrutar das actuacións. Entón, isto é unha festa para todos os públicos, con unhas vertentes, con unhas implicacións enormes en todos os sentidos e que ademais, pois digamos que xunta pois a moitas institucións. Vamos a ter aquí o Concello de Santiago, vamos a ter o Concello de Rianxo polo noso irmandamento histórico, o sea que se pode estar aquí por múltiples motivos. Sí, o raro é atopar un motivo para non vir a Padrón. Claro, é o único que lle pediría a todos os nosos visitantes que recorden que aquí vive xente. Entón, hai que ter un mínimo, hai que guardar uns mínimos sempre a lá onde imos, non? Sí. Pois respetar o pobo. A educación, vamos. Claro, respetar o pobo en cuestión de ruidos ou de mantelo limpo, etcétera, porque isto é certo que nos reforzamos os nosos servizos de limpeza e que hai moita xente que está moi atenta a que Padrón poida transmitir a mellor imaxe. Pero é un esforzo. Hai cifras de visitantes con respecto a nos anteriores? Faise unha especie de balance policía local? Sí, hai unha estimación de cada Pascua. Normalmente andamos en torno aos 200.000 visitantes. Cantos? En toda a Pascua. 200.000 en todos os días? Sí, é moi variable porque depende do tempo. Sí, máis menos. Pa un pobo de 8.000 e pico. Claro, é que por aquí está pasando xente continuamente. Son espacios moi amplos no que está pasando
xente todo o tempo. Entón, ao final, o montante de cifras é absolutamente abraiante para as dimensións que ten este pobo, pero é moi variable en función do tempo. O que eu pido é que a xente o pase genial, que todo o mundo veña a Padrón, que vai a ser unha experiencia pois moi fermosa, pero que se acorde que isto é un pobo que hai que respetar, que hai que mantelo limpo e que eso coste un esforzo e, por tanto, se o facemos entre todos é moito máis doado. Pois ben, esa mensaxe final. Don Roberto, algo máis que apuntar? Sí, quizáis que non nos podemos esquecer dos peregrinos, que cada vez enchen máis os días das nosas festas, porque xa estamos en época en que os peregrinos... Sí, vimos uns cantos, por aquí. Sí, comenzan xa a facer o camiño. Cada ano eu vexo como son máis os peregrinos que participan nas celebracións religiosas, nas procesións, en outros actos das nosas festas. Isto é algo importante. Sí, sí. Hai que terlo en conta tamén, eses peregrinos que son eses viandantes que cando chegan a un pobo, moitas veces con descoñecemento, atópanse pois a realidade dese pobo, e cando chegan a Padrón nestes días, digo eu, calgún para aquí un día máis no seu transcorrer ata Santiago de Compostela. Graciñas, don Roberto, por estar aquí, polo esforzo, e tamén o alcalde de Padrón por convidarnos a vivir o pistoletazo de saída a esta festa da Pascua de Padrón, que as viviremos moi intensamente ata o día 27 coas nosas cámaras e cos nosos micros. Graciñas aos dous. Graciñas. Pois así concluímos o noso programa especial. Moitísimas grazas de verdade por estar aí ao outro lado, tamén nas nosas redes sociais e nos canle de YouTube. Co alcalde e co párroco de Padrón poñemos o punto final a este especial de 3 horas de radio en directo. Ahí está. Muy bien. Bueno, pues... Bueno,